As Forzas Armadas celebraban este martes en Lugo o Día da Subdelegación de Defensa cun acto institucional ao que asistiu o presidente da Deputación de Lugo, José Tomé. A cerimonia que tivo lugar no vello cárcere estivo presidida polo delegado de Defensa en Galicia, o capitán de navío Ángel Paz Pena, e o subdelegado de Defensa en Lugo, o coronel Juan José Fernández Arrojo. Xunto o xeral jefe da Garda Civil en Galicia, Miguel Ángel González, procederon a imposición de condecoracións a militares e civís. A que seguiu a entrega de premios do concurso literario Instituto Muralla Romana. Nela participou o presidente da Deputación canda o alcalde Miguel Fernández e a subdelegada do Goberno Isabel Rodríguez, entre outras autoridades. O momento máis emotivo da celebración chegou coa colocación dunha coroa de loureiro en memoria dos caídos.